Na comunicación que presento neste Congreso Internacional da SIPS expoño os fundamentos teóricos e algúns resultados parciais dunha investigación que estou a desenvolver para a Diputación da Coruña sobre as prácticas e ferramentas educativas empregadas nas distintas canles e espazos alternativos de consumo responsables presentes na propia provincia da Coruña. Para tal efecto, no plano teórico, presento a alimentación como un fenómeno complexo e multidimensional que está a exercer un papel decisivo na actual crise socioambiental. Neste sentido, a homoxenización da dieta e a globalización do sistema agroalimentario de carácter agroindustrial está a provocar múltiples e profundos impactos. No plano ambiental, por exemplo, a través da súa contribución á superación de límites planetarios vinculados a fenómenos como o cambio climático ou a perda masiva de biodiversidade. No plano social, coa súa contribución ao aumento dos índices de malnutrición nas súas distintas formas, a reversión dos avances acadados nas últimas décadas en materia de seguridade alimentaria ou a degradación das condicións de vida do campesiñado e as condicións sociolaborais tanto das traballadoras agrarias como das traballadoras de outros elos da cadea agroalimentaria. A este respecto, podemos considerar a dieta como un obxecto educativo de especial relevancia, polo potencial transformador que determinados cambios que presentan determinados cambios no consumo de alimentos, particularmente cando estes implican un cambio no paradigma de relacións entre os distintos axentes implicados na cadea agroalimentaria e, sobre todo, cando estes se canalizan a través de prácticas colectivas. Neste sentido, a promoción de dietas de carácter baseadas en criterios de sustentabilidade pode contribuir sustancialmente á activación, á promoción das transicións cara a sistemas agroalimentarios sustentables que precisamos para afrontar a antedita crise socioambiental. Este é un reto para a cal Galicia presenta unhas condicións excelentes de partida, tanto pola preexistencia da dieta atlántica como modelo tradicional de referencia, pola súa distribución xeográfica da propiedade agraria e a pervivencia da agricultura urbana, periurbana, familiar e de autoconsumo, así mesmo pola existencia de iniciativas colectivas pioneiras de consumo responsable que están a exercer como axentes de transformación social e de innovación socioeducativa nos que a cidadanía adopta papéis protagonistas no marco das relacións comunitarias. Para a análise das prácticas educativas desenvolvidas por estas iniciativas, tomamos como referencia paradigmas como o da ecocidadanía, a cultura de sustentabilidade ou o modelo pedagóxico de educación do consumo de orientación ecocidadá. Con estes vimbios, tratamos de identificar boas prácticas exercidas por estas iniciativas, atendendo particularmente ao seu carácter endóxeno, situado, dialóxico e creador de novos significados. No plano metodolóxico, adoptamos o método de estudo de casos múltiples, empregando como mostra inicial unha selección de casos da tese que recentemente acaba de finalizar sobre o movimento agroecolóxico en Galicia, e que será posteriormente ampliada no marco do novo estudo a través da flexibilización dos criterios de selección para incorporar novos modelos máis diversos. En calquera caso, esta mostra inicial, extraída da citada tese, está composta por 20 iniciativas de carácter agroecolóxico que poden ser clasificadas en 6 tipos distintos, entre os que se inclúen 4 asociacións e cooperativas de produtoras, 4 mercados autoxestionados, unha rede de produción e consumo, 2 cooperativas de comercialización, 2 cooperativas de consumo e ata 7 grupos de consumo. Alén de algunhas características vinculadas á súa distribución territorial, composición, traxectoria, formas organizativas e de toma de decisións, exploramos a súa dimensión socioeducativa, ofrecendo exemplos que ilustran a magnitude e a diversidade das súas propostas socioeducativas. A trazos xerais, pódese destacar a garda de completar a mostra coas novas incorporacións de outros modelos de canles e espazos alternativos de consumo responsable de alimentos, a diversidade temática e de formato que presentan estas iniciativas nas súas prácticas socioeducativas e a súa afinidade cos paradigmas tomados como referencia neste traballo. Como pode ser a través da promoción do debate, da valorización do uso da horta como ferramenta pedagóxica
e da inclusión de actividades lúdicas como ferramenta de dinamización comunitaria en torno ao consumo responsable de alimentos. Por último, cabe destacar a cultura da colaboración entre iniciativas e con outras entidades e de cooperación que se dá entre distintos axentes ou perfis de persoas vinculadas a iniciativas, produtoras, consumidoras, etc. Espero que este traballo contribúa a enriquecer de algún xeito o debate que se dará durante a realización do Congreso. Nada máis, un saúdo e moitas grazas pola atención.